visto. O estetoscopio. Onte fun pola Ferranchina da Pereira a ver se atopaba unha fresadora usada ou algo así. Por vicio, que eu maldita falta teño de fresar nada. Pero atopei algo moito mellor, amigos. Un estetoscopio de segunda man. Toma. Uau, un periscopio! Oh, nené, un estetoscopio. O periscopio é o de mirar os microbios. E este para que vale? Boa pregunta. Mira, este usábase moito nas películas de roubos de bancos. De antes destes tempos, ti ainda non naceras. Para abrir caixas fortes, mira. Poñíano así, contra a parede. E dábanlle voltas así á rosquilla. Non inventes, Moncho, non inventes. O estetoscopio é para auscultar os enfermos. Para que? Auscultar. Polo así nas orellas, e isto polo aquí enriba do corazón, e escoitas os latexos. Soa como o motor dun chimpín do trinque. A ver, díxame a mí. A ver como soa a mí. Pero vale, é o meu grilo. Que ter fame. Con este aparato, ser doutor é sopa de sobre. Non me gusta nada esa tose, don Anselmo. Que dis imbécil. Son os cancahuetes que entrarme pola bolsa pequena. No. Do diagnóstico xa me encargo eu. Vostede limítese a sacar a chaqueta que vamos ver que se coce por aí adentro. Ostras, un estetoscopio. Que fas ti con estetoscopio? A roupa, bella, que non teño todo o día. Para que che obedezan como aos doutores, chega con ser autoritario, aparentar que sabe o que faz, e levar un chiquitín destes no pescozo. Aprendino mirando os médicos do ambulatorio. A ver, Moncho, non me asustes. Que pasa? Ui. Pasa que debería ir mirar esa próstata, don Anselmo. É o que dito Rick Lisa sempre, non? Que os vellos teñen que mirar a próstata de cando en vez. Oís? E sabedes que? Acertei, amigos. Don Anselmo tiña a próstata hinchada como unha centola da ría. Ao pouco, andaba todo o lameiro detrás de min pedíndome vez para a consulta. Pois eu a topar a tomo ben, pero xa que está aquí, non... Que pasou? Atopaches algo malino? É o ventríloco dereito obstruído, Puscas. Tranquilo, non é grave, Iso sí, hai que tratar... Vamos a ver, tens que tomar Akenatón fortes despois de cada comida. E 20 mililitros de Anubis 3 veces ao día. Carallo, Moncho, tamén entanlle de farmacopea. Evidentemente, Lino. Mentira cochina. Os nomes copiainos todos dun documental de faraóns de Egipto que botaron no Discovery Explora. Anubis. Aquí está a receita. Va, pero ten o garabato, Moncho, que non entendo nada. Que letra de médico, Pusquiñas, por favor, non é para que o entendas ti, é para que o lea Manolito da farmacia. E ti crees que Manolito entenderá isto? E logo ti por que crees que foi á universidade? Para vender tiritas e curocromo? Non, ali foi para entender a descifrar a letra dos doutores. E diredes vos, e ti que sacas en limpo de toda esta comedia, canalla? Pois dígolo de verdade, satisfacción persoal, que non é pouco. E algo máis. Bueno, por moitas gracias, Moncho. Quedo máis tranquilo, sabes? Só tens que dicirme o que che debo. Por favor, como che vou cobrar? Eu isto fago por axudar ao próximo. Que corazón. Bueno, pois mira, en agradecemento quero que leves este detalle, que ben o mereces, coño. Non, perfecto. Bueno, se non queres que aquí tampouco, sabes? Bueno, xa que insistes, pois. Graciñas, pois. Por que a xente lle fai regalos aos médicos por mirarlle o páncreas ou o fígado e non aos mecánicos por cambiarlle as buxías ou ao barbeiro por cortarlle o pelo? Nin idea. Pero, en calquera caso, non vou ser eu o que acabe ca tradición. Non, mirade pa aquí, que detalliño de Pacucho o carniceiro. Non é a legítima de doutor. Este é de charcutero, pero... Está moi ben. Váleme ben. Xa ia tendo falta dunha destas. Pois nada, así quedamos. O regaliño deixalo por aí. Outra cousiña. Que non me entere eu que andas entrando en internet para buscar remedios. É que para iso xa estamos os profesionais. Vale? Seguinte, por favor. Ai, Ramoniña, que tal? Mira, senta, que pasou? Tiño dolor moi forte aquí.
Ui, iso cheira a apendicite, Iso é imposible, quitaron a apendicite fai moitos anos. Non ten nada que ver. Iso volve a aparecer. O apéndice é como os dentes de leite, que nacen cando caen os outros. Pero pasei moi mal cando me quitaron a apendicite de primeira vez, non me asustes. Bueno, quen di apendicite di gases. Iso xa pode ser. E onde comí fabada, e fabada sempre me dá moitos gases. Pois mira, vas tomar uns comprimidos de Amenofis terceiro despois de cada comida. Non. Eu o que quero é medicina natural. Vou ir onde a Lela para que me dê unhas ervas contra os gases. E de paso que che faga un vudú para quitarche o meigallo. Pero bueno, pero isto que é? Nada de mencilleiras, nada deso. Por favor. Veña, tomas o que che dou eu e xa está. Alá. Ai, Elviriña, non sabes canta superstición e oscurantismo temos en Lameiro. Non o sabes, Menos mal que estou eu para sacarnos do atraso. Sacarnos do atraso. Pero se o que faz é receitar caramelos para a tos. E aquí, o caramelo para a tos nunca lle fixo mal a ninguén. Nunca Ai, matou... non. Entón por que acabou onte Marcial en urxencias? Bueno, eu que sabía que os diabéticos non podían tomar azúcar. Esa é unha novedade agora, eso antes non había. Mira, tampouco o doutor House acertaba sempre, que eu dáballe moitas voltas, pero ao final os seus pacientes sempre tiñan lupus, todos. Pero mira, ti non te das conta que os médicos de verdad poden te denunciar por impostor. Que va, muller, que va. Xa ainda estou facendo un favor, home, que está a sanidade desbordada, non dan abasto. Ainda lle alivio algo choio. E ademais, outra cousa, mira, os pacientes que están realmente graves non me chaman a min, van ao ambulatorio. Home, visto así. Claro, tíllate por min, muller. Mira, meterme a doutor foi o mellor que fixen na miña vida, pero de largo. E mire, doutor, xa que está aquí, por que non me fai unha revisión a fondo? Que xa me vai facendo falta. Espera que saco o instrumental, periquita. Espera, tengo que coller que igual é unha emerxencia. Sí. Dona Hortensia, que tal, muller, que ten? Vale, vou agora mesmo, Vale, sí, tranquilo. Teño que ir, mira, estou abrigado polo xuramento hipocondríaco, teño que ir. Verás, Moncho, como teño unha espondiliosis cervical agravada pola osteoporosis que me deu cando a menorrea. Coas vellas hai que ter moito cuidado. As tipas dominan a terminoloxía médica que nin os catedráticos de Santiago. Normal, pasan o día falando dos seus achaques. Pero, nestes casos, o mellor é falarlles con tecnicismos que descoñezan, preferentemente do mundo do motor ou do fútbol. O que vostede ten, dona Hortensia, é un desgaste dos cojinetes do sistema de transmisión que, como non se trate debidamente, pode provocarlle un orsay. A mellor terapia para estes casos é un hat-trick. Ai, non sei que iso, Moncho. Eu ata agora apañaba moi ben co compoñedor de maceiras. Alfredo, os seus estiramentos son man de santo. Outra vaca no millo. Nada de compoñedores, dona Hortensia, por favor. E dígalle ese farsante da miña parte que como lle volvo a poñer a man en riba un dos meus pacientes, chantolle unha denuncia. Non sabedes canto intrusismo hai nesta profesión. Veigas, naturópatas, menciñeiros, osteópatas, pediatras... Vai abrir, nene. Por non falar, Elvira, do mal deste século. O doutor Internet. Atraso. Preguntan por ti, papá. Pois dille que a consulta hoxe está pechada, que hoxe toca visita a domicilio. Non é para consultas. É Alfredo Compañedor, sei que ven romperche as pernas. Ai, madriña, Moncho, que estou moi arroutado. Tranquila, cariño, tranquila. Xa verás como se achica en canto me vexa co estetoscopio e a bata chea de estilográficas. Oiga usted, pollo, non consiento que se presente en mi casa con amenazas y bravuconadas. Estamos así... ¡No! Hai que achicarse, o tipo veuse arriba, carallo. Vese que xa lle andaba na cabeza o de zouparlle a alguén con estetoscopio. Manías. Home, Moncho, o teo si que é intrusismo. Como te metes co compoñedora? Tache ben, por querer abarcar demais. No negocio da saúde hai sitio para todos, Para a medicina oficial, para os compoñedores, para os hippies da homeopatía, para os doutores mentidos como a ti. Vamos xa, pero que foi xe llamán, non? Meteu unha malleira, rompeu unhas pernas por 4 sitios. Pois non se che nota, camiñas correctamente. Porque despois de descoxuntarme vivo, volveu os osos ao seu sitio. Que maravilla. Que mans ten ese tipo, é un artista. Pois xa que estaba, puido che compoñer o ollo tamén, que o tes que mete medo. Para que dis, postras, a especialidade do compoñor son os osos. Para o hematoma, mellor que vayas a señora Lela que che fago un emplasto de ervas das súas. E así rematou a miña carreira de doutor.
Ai, canto te vou botar de menos, chiquitín. Aracho. Vedes, para médico non vale calquera. Non vale calquera. Agora mesmo vou onde a señora Lela que me mire o ollo. Que es así que sabe. As troitas. Pues sí, Jordi, sí. Ayer cogí una trucha grande como un cepelín. Un ejemplar magnífico, chico. No, esas crías ya le vi que pescáis ahí en el Pirineo catalán. Os pescadores de troitas teñen unha tara de nacemento que lles impide percibir o tamaño das súas capturas tal e como son. Cando un pescador di que pillou unha troita así, todos sospeitamos que máis ben a troita debía de ser así. Pero escoitade que a cousa vai a máis, ¿Que dónde lo pesqué? Aquí, en Lameiro. Pues claro que tenemos río. El río Regato. Un auténtico vivero de leviatanes fluviales. O río Regato inzado de troitas. Sí, home, sí, era boa. Non hai criatura que sobreviva nesas augas. Con dicirvos que ata a ras prefiren ir ao túnel de lavado da gasolineira con tal de non tocar o río. Sí, mentín. E que? Culpa é do fachendoso ese de Jordi. Tanto falar das excelencias do Pirineo catalán. Tanto que pelotas é esa raza catalana. Perdone que me manteña fora do debate, pero como comprenderedes, o uniforme impídeme opinar sobre conflitos de índole política. Pero que política, nin que política, imbécil. Estamos falando de troitas. Troitas, outro tema delicado. De mortes violentas que teño visto aquí neste bar por culpa das troitas. E sabedes o que máis me cabrea? Que últimamente, cando fala comigo, dame a razón como se fose un parvo. Sí, Anselmo. Lo que tú digas, Anselmo. Anselmo. Podes ser máis miserento e taimado. Anselmo, co debido respeto, e tampouco ten por que indignarse, porque non lle crea as mentiras que conta. Non me podo indignar. Pero que es, Moncho? De parte de quen está? Que este galego ou catalán? Isto non vai rematar así. Jordi, amigo, bona nit. Anselmo, sí, Anselmo. Nada, que las últimas veces que charlamos te noté un poquito escéptico con las bondades del río Regato. Y para que veas que no te cuento mentira ninguna, estás invitado a venir a pescar este fin de semana conmigo. Isto é o que se chama unha fuxida cara adiante en toda regra. Pues claro, amigo, gastos pagos. Oye, y tráete a la tebadona. Bueno, chico, o a quien quieras. Venga, adiós. Vais enterar o pollo pera este. Don Anselmo, non sei se é moi consciente de que acaba de poñer as cousas peor do que estaban, É que ata agora estaba quedando só de mentireiro, pero cando o catalán vexa a merda que é o río Regato, perdone, pero vai quedar usted de gilipollas, E que queredes que faga? Que podía facer? Puxo en dúbida a miña palabra e teño que demostrarlle que non son un mentireiro, pero tranquilos, está todo baixo control. Eu me parecía a min que vostede non facía unha xogada tan arriscada senón sentelo as debaixo da manga. A ver, conte que plan ten pensado. Ningún. Pero confío plenamente en vos. Seguro que se vos ocorrerá. Así que veña, poñed a traballar a cabeza que para iso vos pago. Abur. Pagarnos o qué? A mí nunca me pagou nada. A mí marchou sen pagar mocoña. Por fala dos catalás, o pirata este. Por desgraza, a min sí que me ten a soldo. Así que teño un par de días para intentar idear unha estratagema para convencer ao catalán de que don Anselmo non conta mentiras. Era visto. Pois teño unha idea genial. Queres que te explique? Veña, desembucha. Muy bien, mira, temos a don Anselmo, vale, que está co colega del, aquí. Entón están aí pescando ao lado do río. E entón nós temos un buzo aquí, metido na auga. Xa con un peixe que levamos nunha bolsa. Entón collemos o anzol de don Anselmo e lle colocamos o peixe aí. E tiramos da cola. Entón don Anselmo pensa que picou. Tira pa fora e sacou o peixe, vale, que non se lle colocamos previamente. Que che parece? Seguro que hai propostas mellores.
Pois podíalle dicir ao catalán que cancela o das troitas porque non estamos en tempada. Iso estaría moi ben se non fose xusto que estamos na metade da temporada. Pois que lle diga a don Anselmo que lle diga que ten lumbago e que non pode ir pescar. Iso canta moito a trola, Elvira, por favor. Esa trola non hai Dios que a crea. Ai non, pois eu que me distí cada vez que te mando limpar o fallado. Aí pilloume ben, carallo. E don Anselmo lle diga que o correo equinoccio terrible. Que afundiu o petroleiro e que está todo chío de chapapote. Ramoniña, pero eso é inverosímil en toda regla. Pero os de fora de Galicia pensan que en Galicia cada pouco afunden petroleiro. Yo sei, pero que o río Regato é prácticamente unha poza, Por aí non pasa ni un petroleiro ni unha chalana, casi. Xa sí. Cando don Anselmo vaya polo catalán ao aeroporto, que o leve a un río con moita auga e que lle diga que ese é Río Regato. Brillante, simplemente brillante. Como traballa esa cabeza transilvana, Seguro que a don Anselmo lle encanta a idea de levar o catalán a outro río. Estásme dicindo que leve a Jordi ao río Eo ou ao río Ulla e lle faga pensar que ese é o río Regato. Claro. Pero vamos a ver. Que cabeza tes? Jordi é un experto pescador. Coñece a fondo todos os ríos de España. A ver, que máis tes nesa libreta? Trae para cá. Que isto? Chapapote, lumbago, fin de temporada... Pero que te apañada isto? Isto é todo o que temos. Son ideas, don Anselmo, son ideas. Ideas, pois non me vale. Ou son demasiado imaginativas ou pouco imaginativas ou ningunha das dúas cousas. Non tes nada máis? Sí, tiña máis ideas, pero descartei nas puras xurdas. Por exemplo, o túzaro do Kevin dixo de engancharlle unha troita na cana do catalán e despois tirar. Claro, é brillante. Pero como non se me ocorreu a mí? De viable esa extremonía. Natural, caramba. É un truco bellísimo que funciona sempre. Xa yo facían o generalísimo cando viña aquí a pescar salmóns. O que era? Enganchaban unha troita na cana. Pois que facían iso? Patelo contento, Moncho, era o generalísimo. Que pouco sabes de política. O que importa é que se funcionou cun xefe de Estado, ben poderá funcionar cun industrial catalán. Fantástico, veña preparado e todo. É que Kevin che bote unha man. A ver se polo menos temos unha cabeza pensante no equipo. E alá fun eu, preparalo todo. Agocheime xunta a ponte no lugar indicado e mandei a Kevin á piscifactoría de Santa Comba, a pola troita máis grande e viva que puidese atopar. Hosti, tú, Anselmo, que digor tiene esta trucha, que manera de pelear. Así se va aquí, pero xa vai xendo hora de que se rinda. Que me gustaría a min poder renderme. A ver, nena, que levo media hora tirando polo será. Pero que fue unha piscifactoría, estaba pechada e tive que ir á peixería. E na peixería hai peixes vivos. Sí, claro, vivísimo, mira como este. Pero, payaso, isto non son troitas, que son xardas. É que troitas non había, papá, e tive que traer unha xarda. Como payaso. A culpa xa foi miña por mandalo a polo peixe. Pero, bueno, total, como non tiña outra cousa, enganchei a xarda ao anzó e saín dali escopetado, antes de que don Anselmo me botase a bronca por aquela extremonía que acababa de facer. Pero como pode ser tan burro, nene? Como pode ser tan burro de non distinguir un peixe de río dun de mar? Pois non sei, cerebrito. Non son antropófago nin veterinario para saber dichas cousas. Moncho! Antes de nada, espere que lle explique, Déixate de explicación. Contéstame esta pregunta. De quen foi a idea de poñer unha xerda no zoo? Foi dela, foi Kevin, que é ese? Kevin, joder. Xa mo imaginaba eu. Grazas, Kevin. Acertaches plenamente. Deches no cravo. Como? Veredes. Resulta que o simpático de Jordi empezou a picarme dicindo que aquelo máis que o río parecía un vertedouro. E por fastidiarme preguntou se as veces non subían dende o mar salmóns polo río Regato. Vaya parvo. Peixe de mar subiño polo río arriba. Que se lle contigo? Non interrumpa, Kevin José, que está falando do Anselmo. Total, que eu en vez de achicarme piqueime e crecinme, vinme arriba e lle dixen que grazas ao milagre das nosas rías onde a terra se xunta co mar, ás veces subían polo río Regato non só salmóns, senón incluso tiburóns. ¡Tiburón! E xusto nese momento, ¡pá! Pica e asada. Tivo que tragarse as súas palabras. Toma ironía catalana, Jordi. Mentira sobre mentira.
Outra fuxida cara adiante. Ainda por riba vai a saelle ben. E che ben certo xo que din que en río revuelto ganancia de pescadores. Boas noites, amigos, e boas troitas.